Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Moi bons días, amigos. Bueno, isto é Sempre en Galicia, o programa radial do Patronato da Cultura Galega que conta cos auspicios da Xunta de Galicia, difusora da nosa cultura aquí en América do Sur. Acompáñanos, como sempre, Ana Lorenzo. Moi bons días, Ana. Hola, bons días. Bueno, estén moi atentos ao programa de hoxe porque temos sorpresas. Unha chea de sorpresas. No piso da radio vamos a ter aquí unha entrevista especial. 8 grados de temperatura hasta a hora da mañán en Montevideo, soleado. Máxima, teremos unha máxima de 18 grados. En Galicia agora teñen 15 grados de temperatura. Comenzamos. Hai poucos días celebrouse o Día Internacional das Linguas Maternas, celebrando a diversidade lingüística e cultural de todo o mundo. Preténdese con esa celebración o uso e preservación das linguas maternas, así como o respeto polas culturas e as tradicións do mundo. Entre esos idiomas está o castelán. Pero, sobre este tema, amigos, temos moito que falar os galegos, porque o noso idioma é máis antigo que o castelán. É unha lingua romance que xurde dunha mezcla de linguas autóctonas celtas e un latín vulgar. Non era un latín culto, pero desa mezcla saliu unha forma de entendernos, un idioma con unha riqueza enorme que expresa sentimentos. Ese idioma dou en chamarse primeiro galaico-portugués, pero tendo en conta que Galicia é moitos siglos máis antigo que Portugal, ese idioma é sencillamente o galego. No que atañe a literatura, o galego atravesa 3 etapas. A primeira é larga e parte da dominación romana, mentre se vai configurando, sin obras literarias escritas de importancia ata o século XVI. Pero, durante este século, a produción literaria era só poesía lírica, tanto profana como relixiosa. Aí nacen as cantigas de amor, de amigo e de escarnio. Todas expresan sentimentos dos vellos troveiros, como Paio Gómez, Chariño, Alfonso X, Bernal de Bonaval, Martín Codas, Xoán de Cangas, Mendiño, etc., etc.
As cantigas de Santa María foron escritas polo rei Alfonso X Sabio, axudado en gran parte por troveiros galegos. Recordemos que na súa infancia Alfonso X viviu en Galicia, onde aprendeu a lingua das cantigas. Así pois, o rei que cantaba galego foi o mesmo que empurrou o español como lingua oficial nos textos xurídicos. Todas estas obras literarias consérvanse nos tres cancioneiros, o cancioneiro da Xuda, o cancioneiro da Vaticana e o cancioneiro Coleche Brancuti. Ven despois unha etapa de 300 anos, que son os anos oscuros. En esta época apenas escribe en galego. O século XVI, XVII e XVIII, todo é en castelán, coplas, poesía e cousas así. A chamada doma e castración do Reino de Galicia impuñía de forma moi severa o castelán, que tampouco era castelán porque máis da mitad das palabras eran galegas. Sirva, por exemplo, este vos con que en Sudamérica conocemos o pronombre personal tú. Na segunda mitad do século XIX, século de fames e de miseria, a miseria máis absoluta que tuvo Galicia, como di Rosalía, por todas partes atopaban cadáveres. Prodúcese o chamado rexurdimento, con persoeiras como Rosalía de Castro, Pondal, Aurelio Aguirre, Curros, Cunqueiro, Celso Emilio e outros moitos que me gustaría recordar. Isto foi, amigos, un pequeno paseo pola historia da nosa lingua, conservada por os nosos ancestros e sufrindo toda clase de burlas, de desprecios e de privacións. Todo elo derivado de unha política centralista que se chamou doma e castración do Reino de Galicia. Vamos a escoitar unha desas vellas romances que relata a peregrinación a Santiago, tal vez do duque Guillermo X de Aquitania. Foi composta no século XIII e cantada por feiras e romerías, polos nosos troveiros. Faustino Santalices interprétanos coa súa zanfona por primeira vez na Catedral de Santiago de Compostela en 1954 esta fermoso romance. Escoitade. Teño unha casiña franca, unha mariña entre loureiros. Teño paz e teño amor, e estou vivindo no céu. Ai, la, la, e adiós a miña casiña, portelo do meu quinteiro, auga da miña fontiña, sombra do meu laranxeiro. Ai, la, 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 ai, la, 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 ai, la, la, ai, la, la. Por eso ben. Voy presentar, como yo decía antes, temos moi boas sorpresas no día de hoxe. Voy presentar as nosas invitadas. Elas acaban de chegar de Galicia, acaban de chegar de Bergantiños. Son Adri e Jenny Felpete Iglesias, pero voulles falar algo máis. Formaron parte da Rei Cerqueda, viaxaron por Europa con Xan Carandaina, integraron a banda de Malpica dende de niñas. O noso recordo aquelas pandereteiras de Mens, Exacto. Que cousa tan bonita. Pero miren por donde. Un día estas mociñas estaban investigando no Arquivo Popular e Oral de Investigación cando de pronto
E atoparon uns audios de Gumersinda Rodríguez de la Fuente. E claro, quedaron abralladas. O saber que Gumersinda vivía en Montevideo, residía en Montevideo, aquí no Uruguai, e que tiña 99 anos. Adri, moi bons días. Hola, boas. Benvidas a Montevideo. Moitas gracias. Jenny, tamén para ti. Bos días, Sodes gracias. xemelas, non? Sí, exacto. Como empeza todo isto, Adri? Comentade vos. Bueno, bo día a todos os ointes. Pois, bueno, de tocar a pandeireta e, bueno, outros instrumentos, pois ven desde pequenas. Na nosa familia sempre houbo xente que tocou. Bueno, a nosa avoa, pola parte da nosa nai, tocaba a pandeireta e tamén era bailadora. Bueno, sempre nos levaron a clases, a aulas, desde ese día pois hasta hoxe. Temos 34 anos. Como toma a xente xoven isto de tocar a pandereta? Hai ánimo? Sí, eu creo que cada ano hai máis xente que se anima, apúntase ás aulas e creo que estamos nun moi bon momento, en torno a que hai moitos alumnos. Hai un grupo en Verdillo, concretamente, que ten moitísima fama, non? Sí, Arume de Verdillo. Moitísima fama en todo Galicia. Sí, Arume de Verdillo. Arume de Verdillo, non? Sí. Arume de Verdillo. Bueno, pero vos viñestedes a Montevideo primeiro a conocelo, por suposto. Claro, evidentemente. Mira, América é Sí. algo bonito para todo o galego. Exacto. Tedes familiares aquí? Sí? No. Non? Bueno, Que raro, non? Sí, a nosa nai ten unha prima. Ah, sí? Sí. O que pasa é que vive nun brán constante, como digo eu. Está no brán alá, no brán de alá e no brán de aquí. Entón está 6 meses aquí, 6 meses aló, bueno, máis ou menos. Estiveste xa con Gumersinda, sí? Ainda non. Iremos esta semana a visitala. Porque na conocedes personalmente? Non a conocemos. Como vai ser ese encontro? Contádeme. Pois creo que é bastante emocionante. Sí, tanto creo que para nós como para ela, creo. Sí. Bueno, eu conto personalmente que a amistad de Rosario, ¿no? Que son moi amigos de Rosario Collazo, que é a abuela, de Rosario. Sí. Ela fixo vos chegar de alguna maneira ou douvos a entender ese maneo de Bertua, ¿no? Como é iso? Sí, pois, bueno, temos varias recollidas feitas por ela mesma, que se gravou ela na súa casa. Bueno, subiu estas grabacións Juan Parga, que, bueno, é un gaiteiro galego, subiu unas ao APOI, que é o arquivo do Museo do Pobo Galego, do Pobo Galego, e nada, bueno, pois a min gustame moito, bueno, escoitar e ver recollidas, investigar un pouquiño, moitas veces vin unha carpeta que poñía Galicia Exterior, pero a verdade é que nunca se me dou por entrar. Un día entrei e vin que poñía Montevideo e dixen, vou mirar a ver que hai. Casualmente escoitei todas as grabacións unha por unha e dixen, sóname que tanto polo xeito de cantar como polo xeito de tocar as letras, pensaba que era polo menos da zona de Bergantiños, pensaba que era do Concello de Carballo, pero non o tiña moi claro, pero máis que nada parecíame que era de Carballo. E despois preguntei a Lourdes Rei se me podía botar unha man, porque claro, ela, como conoce moita xente aquí en Montevideo, en cuestión de nada, de uns días, ao final demos con Gumersinda e nós a verdade é que pensábamos que xa non estaba con nós, porque nas grabacións aparentaba xa un pouquiño maior e non especificaba cantos anos tiña daquela. Entonces contábamos que xa era ou moi maior, como hoxe en día, que ten 99 anos. Biolóxicamente, non? Xa, claro. Pensábamos que xa non estaría, pero sorprendentemente está, moi ben. Adri, crees que se está estudiando pouco o noso folclore en Galicia? Ou que se está dando un puxe, como é? Que se desconoce moito aínda, non? Sí, desconócese moito. O que pasa que hai moita xente aínda que vai polas casas da xente maior e así, pero cada vez queda menos xente maior para recollerlle. Entón, claro, aí xa é un pouco máis complicado. Entón,
Os momentos que máis auxe tuveron foron nos 90, 80, 90, máis ou menos neses anos. Aí sí que se recolliu moito, hai moitísimo recollido, pero ahora, claro, queda moi pouquiña xente maior, e casi un 90 e pico por cen está todo recollido xa. Claro, Jenny, estamos esperando unha chea de xente xoven aquí tanto en Morgadanes como no Valle Miñor, como no mismo patronato, non? Sí. Como vades a enfrentar a esa rapazada que de pronto empeza pouco a pouco coa pandereta, non? Pois eu espero que xenial, porque cando hai xente é porque teñen ganas de aprender, e esperemos enseñarlle todo o que poidamos nestes 15 días que vamos a estar. Creo que vai ser un antes e un despois, entre comillas, porque creo que se vai a notar moita máis xente, e creo que van a rexurdir outra vez un pouquiño todos os centros, entidades que hai aquí en Montevideo. Creo que vai haber un empuxe polo menos un pouquiño para que volvan a abrirse todas as aulas, que xa están abertas, quen queira ir, que xa o sabe. Eu creo que vai ser así interesante. Hai realmente unha verdadeira esperanza, porque constame que as rapazas, por exemplo, de Morgadanes xa me dixeron: e cando llegan? Cando vienen para aquí? Cando van a venir? Tens unha agenda formada, non? Sí. Un día nun sitio, outro día noutro. Exacto. Creo que, Ana, tiñas por aí unha pequena sorpresa para vos tamén, non? Vamos a escoitala, vamos a escoitar esta sorpresa. Non a tes buscada aínda. Bueno, pois cando a teñas dimo, Cando a teñas dimo. Jenny, falaba antes do patronato, tamén en un sitio onde vos estardes orgullosos de ir, non? Home, claro. Nós estamos orgullosas a ir a todos lados, a todos os centros. Iremos a Alma Gallega, que principalmente irá a Adri. Perdón, olvidádame de Alma Gallega. Sí. Iremos a Morgadanes, a Valle Miñor, e ao patronato. Sí, iremos a esas entidades. Cada día iremos a unha. Durante 15 días, pois iremos cada día a unha entidade. Sorprendeu-vos que a 13.000 kilómetros de Galicia haya unha audición de radio en galego? Pois a verdade que sí, porque nós non o sabíamos, comentou no Lourdes, e dixo, mira, curioso, e ademais de Carballo. Bueno, vamos a escoitar a esta persona que nos manda isto, vamos a ver. Hola, pois aquí desde Carballo pasábame pola audición para deixar un saudiño ás miñas ben queridas amigas, para Jenny e para Adri. Nenas, desfrutade, demostrade, porque agora só queda eso, desfrutar, mentras demostrade todo o que tendes dentro, todo ese valor, todo ese talento, todo ese coñecemento, que sobran as palabras. Agora só queda que vos escoiten e que vos disfruten e que vos sintan moi cerca, e a todo o mundo que vaya a un obradoiro, aproveitádeas, escoitádeas, abride os ouvidos e as sensacións, e deixadevos encher por todo o que levan elas. Preguntade, aproveitade, de verdad, porque son desas poucas persoas das que aprendes son telas cerca, sen demasiado esforzo. Así que recomendo todos os obradoiros, recomendo que todo o mundo disfrute desta visita e desta presenza destas maravillosas músicas e persoas. Así que nada, só queda mandarlles un bico desde a nosa casa, desde a vosa casa que é Carballo, que estamos moi orgullosos, e un bico a todas esas persoas que foron esenciais para que isto acontecera, que o seu traballo deu, e o sabemos moi ben. Así que agora só queda desfrutar disto. Bicos a Toni, bicos a Ana, bicos a Francis, e vémonos a xiña, prontiño, nada, a semana que ven.
Bueno, que vos parece ese? Lourdita Rei, non? Sí. É moito, é criminal. Canto hubo de Lourdes para que viñerades a Montevideo? Ai, moito, Sí, a verdade que Sí. sí. Moito, sí. Bueno, pues mira, de Lourdes mándame que faga esta pregunta. Vamos alá. Onde creedes que está o segredo da música tradicional para que atraia a persoas da orixen que non son galegos? Ui, non? Lourdes, vou matar. Dá para moitos de resposta, non? Pero creo que na alegría, non? Sí, eu A nosa música é alegre. na terra, Sí, de raíz, en todos os sitios hai música de raíz. Claro. Eu penso que en sí todas as músicas unen de todos os países, xa dunha maneira ou doutra, pero hai algunha unión. Claro. Entón, eu, por exemplo, cando vou afora ou así, a min o que máis me gusta é disfrutar da música de raíz de cada país. Eu penso que é o que máis une. Porque, claro, eu contradicindo a Rosalía de Castro, a nosa gaita é alegre. Exacto. Verdad que sí? Sí, E sobre todo cando vai acompañado dos pandeiros. Invítovos a que te nos toquedes unha pandeirada aquí. Pois vamos É alá, posible? non? Sí, Claro. claro. Vamos a escoitar as pandeireteiras, a estas dúas rapazas chegadas de Galicia, Adri e Jenny Felpete Iglesias, que nos van a tocar, nos van a deixar un pouquiño o sabor de boca. Vamos alá. Sí, bueno, antes de nada vou a comentar, imos tocar un cachiño do Maneo de Verdillo, de Consuelo dos Queixos, que, bueno, vivía no lugar do Paraíso. Xa a peza xa o di todo, que donde vivía. Vamos alá. Porque despois vamos a falar dos traxes galegos, Perfecto. Pois veña, vamos con música. Moreniña por morena, teño chollo botado, has de ser miña mullere, ou non hei de ser casado, has de ser miña mullere, ou non hei de ser casado. Ay la lelo, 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 ay la lelo. Que bonito, que ben. Son elas Adri e Jenny Felpete, que van a estar por las institucións galegas durante toda esta semana. Pero non só se vai a tratar da pandereta, senón tamén canto, percusión, Sí. Charlas sobre o traxe regional galego. Contaros un pouquiño que é iso. Pois imos a comentar máis que nada sobre o traxe, porque, bueno, todo o mundo cree que só hai un tipo de traxe en Galicia, que é o refaixo vermello e un dengue. A xente penso que debería saber un pouquiño máis non de todos os tipos de traxe, porque a verdade é que en Galicia hai moitos, hai En cada zona hai un traxe algún diferente. tipo de traxe. Tanto para homes como para mulleres. Sí. Total, hai de gala, de cotío. Os de gala utilizábanse pois para ir á misa, para algún evento especial ou algo así. O xente que tiña alto poder adquisitivo. E o de cotío é máis como para ir de traballo, a traballar. Todo ten que ver co campo, non? Casi todo ten que ver co campo. Sí. De feito, as cancións, tanto, bueno, con As cancións pandeireta, teñen certa retranca tamén, non? Sí. Moita retranca, pero xa o que dicías ti, de ser miña muller ou non hai de ser casado. Exacto. Sí, Teñen moitísima retranca. Que é o que lle dá valor á música galega, Sí, verdad? claro, evidentemente. Bueno, en cuanto a percusión, de que se trata? Pois tocaremos, bueno, aprenderemos a tocar un pouquiño pois as colleres, que, bueno, considerámoslos instrumentos de percusión miúda, colleres, cunchas, pois as latas que había, que en algúns sitios ainda sigue habendo, destas de bonito que son redondas, que pesan en torno a cerca dun kilo, así, pois con os dedais, os platos de porcelana,
que, bueno, antes chamábanlle platos de porcelana, pero en realidade son metálicos. Tamén ou poden ser tocados con dedais ou cunha cuchara, tal, pois penso que tamén... Incluso unha botella de anís tocaban, verdad? Tamén, sí, unha botella de anís. É moi habitual. Aquela famosa del mono, Del non? mono, Sí, del mono, sí. sí. Se é de outra xa non sona igual. Sí, non sonan igual. Bergantiños ten moito tamén que aportar, porque, por exemplo, eu teño visto en grupos folclóricos de baile aqueles famosos traxes de palla, Sí. como era? Que se utilizaban cando chovía Claro, pola zona sí. de Santa Comba, non é así? Sí, bueno, eu, en algúns sitios creo que lle chamaban carozos, que poñían, bueno, algúns tiñan varias partes, a mellor só tiñan un cachiño da cabeza, pois a mellor dáballe polos brazos ou así a esa altura, máis ou menos, pero había os enteiros hasta baixo, eran de palla que, se estaba ben prensadiña, pois facía como un chubasqueiro. Sí, incluso as polainas nos homes tamén. Que son da De rodilla. palla tamén, sí, non? sí, porque Non se mollaban. Non se mollaban, claro. Adri, estamos falando da Galicia interior, pero que pasa coa Galicia da parte do mar da costa? Tamén teñen o seu folclore? Sí. Moitísimo. É rico tamén, verdad? Sí. De feito, na zona de Bergantiños, Malpica. sí, na zona de Malpica. Muxía tamén hai bastante. Muxía, Laxe. Consideran os etnomusicólogos ou a xente que foi máis de recollidas consideran que a Costa da Morte e Bergantiños é unha das zonas máis ricas en torno a músicas e bailes en Galicia. Hai moitísimas recollidas feitas, moitísimas melodías, bailes, xeitos de tocar moi diferentes que, de feito, en Bergantiños hai xeitos únicos que só se tocan ali, nada máis. Bueno, voulles facer unha pregunta que non me gustaría facela porque falar de cartos hoxe en día, pero tuvestes algunha subvención da Xunta, de algún goberno? Sí, Contades sí. con algunha axuda para isto? Porque, claro, con estes viaxes fai Claro, gastos. no. Sí. Pois está todo subvencionado pola Xunta. Secretaría Xeral de Migración Ajá. e tamén polas entidades, tanto por Alma Gallega como por Morgadanes e as demais entidades que tamén colaboran e nós neste caso non temos nada que Adri, que que pagar. digna tú? Na vosa casa que din cando penso que viñedes a Montevideo? Buf, miña nai casi pon o grito no ceo. Non quería que viñéramos porque era moi lonxe, a ver se non volvedes, non sei que, ou mamá. Relax. Bueno, pero contenta, non? Sí, Sí, contenta, sí, claro. Xa lle dixestes que chegarades ben, non? Sí. Mentras chamemos todos os días, todo vai Todo vai ben. Cando vos vades? O marchamos o O 29. 29 bueno, pero tedes moito traballo, que vos Sí, queda sí, moito sí. traballo. Bueno, amigos, foron Adri e Jenny, moito gusto por tervos aquí. Xa falamos unha vez por teléfono, Sí, pero sí. non hai cousa máis bonita que estar nesta mesa Pois a sentadas, verdad que sí, verdad? sí. Esta é a vosa casa. Moitas é a casa gracias. de todos os galegos, esta radio quere chegar a todos os lados, tamén a Buenos Aires, estamos escoitando ahora en Buenos Aires. Moi ben. E bueno, un biquiño grande á terra para cando volvades, Ai, que exacto. tiñades moito éxito, Pois moitas gracias. Bueno, Gracias. vamos a seguir. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, vamos a hacer un recorrido por las novas que nos chegan dende Galicia, como esta que é moi importante. O teatro revisa o xuízo a Curros Enríquez.
Partindo dunha representación da peza O Divino Sainete de Manuel Curros Enríquez, a compañía galego-andaluza La Griote propón un percorrido pola vida do escritor no espectáculo O Rexurdimento do Divino Sainete, que se estrea hoxe. Esta sátira, sí. Se estrea hoxe en Cela Nova. Ajá. Veña, conta. Esta sátira sitúa o poeta e a xograresa La Griote nunha viaxe en tren rumbo a Jacobusland. Cada un dos vagóns do tren presenta un dos pecados capitais encarnados en persoas e situacións da vida de Curros Enríquez que o poeta tivo que padecer. As personaxes veránse en medio do xuízo que condenou a Curros a 2 anos, 4 meses e un día de prisión. Mira que curioso. É un día de prisión. A ver, e ademais unha multa de 250 pesetas debido á denuncia dun bispo por atentar contra do libre exercicio dos cultos. O entender o xuiz da instancia de Ourense que os versos de Aires da miña terra contiñan aldraxes e burlas a Deus e ao Papa. Caramba. Galicia Film Forum leva a Londres varias películas galegas. A ver, Ana. As películas O Corno, que foi exhibida no Patronato tamén hai apenas unhas semanas. As películas O Corno de Jaione Camborda, Salvaxe de Emilio Fonseca e Justicia Artificial de Simón Casal son as elixidas para representar o audiovisual galego no London Spanish Film que se celebra este mes na capital británica. Ademais destas longametraxes, haberá tamén unha exhibición de curtas. Entre o 18 e o 24 de setembro, o festival proxectará estes traballos no Festival Londinense no apartado do audiovisual galego. O cuarto Celme de Zanfona reivindica en Lugo o legado dos cegos cantores. O Centro de Artesanía e Deseño en Lugo acolle ata hoxe, 15 de setembro, a cuarta xeira de Celme de Zanfona. Este ciclo dedicado a este instrumento tradicional de corda céntrase nesta ocasión no legado dos cegos cantores, os que a organización cualifica como portadores da esencia das músicas de tradición oral desde a Idade Media. O programa inclúe conferencias, clases maxistrais, proxeccións audiovisuais, actuacións musicais e espectáculos teatrais dedicados a afondar no repertorio os recursos técnicos e expresivos e o contexto destes músicos itinerantes ao longo da historia. Ti non sei se te lembras que no mes de xaneiro fixemos unha actuación con canto de cego, justamente. Non foi en xaneiro, foi en abril. Na ocasión dunha celebración dese mes, sí, que había feito Paco, non? Paco Antelo, que fixo de cego cantor. ¿No? Sí. Bueno, vamos ca última nota, sigue. Audios e fotos inéditas xa que estamos falando de música, vamos a facer audios e fotos inéditas na exposición dos 50 anos do mítico Fuxan os Ventos. Pontevedra recibe a exposición itinerante Fuxan os Ventos, 50 anos de historia, que poderá visitarse no Pazo da Cultura de Pontevedra ata o 13 de novembro. Trátase dunha iniciativa que pon en valor a unha das agrupacións máis emblemáticas da música galega a través dunha ampla variedade de formatos que conforman o seu arquivo persoal, fotografías, cartéis, instrumentos, poemas, partituras e audios inéditos. En outubro de 2022 cumpríronse 50 anos do seu nacemento, daquela primeira actuación en Mondoñedo, onde gañaron coa canción Fuxan os Ventos e comezaron toda unha vida de música e compromiso. O interese desta mostra radica en que é a propia memoria de Fuxan, dos seus integrantes e de todos os seus arquivos os que dan conta deste longo percorrido. E esta canción... Sí, Fuxan os Ventos. Pois vamos a escoitar a Fuxan. Exactamente. Fuxan os ventos dos agoreiros, ai, la, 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 la. De tempos vellos fora lembranzas, tempe das noites, ai, la, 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 la. Nos tempos doxe, la, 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 la. Veñen os hombres e fortes, con os limpos traballadores, que fallen xuntos sin refolgar, o desenrolo do noso fogar. Mirade pra diante, sempre sin medo, nenos e nenas, mozos e vellos, Galicia inteira que aquí representa, esta xuntanza que non ten medo, la, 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 la.
que choren os campos na súa orfandade, morran sonhos os velhos afogando as penas. Aunque non soe a gaita na romería, fuxian mozos e mozas a terra no fondo da alma do noso povo latexa a forza dun mundo novo. Por eso queremos cantar. Fuxen os ventos dos agoreiros, ai, la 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 la. De tempos vellos fora lembranzas de pedas noites, ai, la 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 la. Nos tempos de hoxe, la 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 la. Veñen os homes reixos e fortes, con ollos limpos, traballadores que espallen xuntas sin refolgar o desenrolo do noso fogar. Mirade pra diante, sempre sin medo, nenos e nenas, mozos e vellos, la incendeira que aquí representa esta xuntanza que non ten medo. La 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 la. Traballo a xuntanza de a fe coas escolas reiros prados de o mare, limaremos penas mortas hasta o fin o carón dista esperanza que xa abrila nesta terra. Así loitaremos nós, con areiñas de todos faremos do noso lar un anaquiño de ceo que nos empuxe a cantar. Fuxen os ventos dos agoreiros, ai, la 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 la. De tempos vellos fora lembranzas de pedas noites, ai, la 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 la. Dos tempos de hoxe, la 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 la. Veñen os homes reixos e fortes, con ollos limpos, traballadores e fallen xuntas sin refolgar o desenrolo do noso fogar. Mirade pra diante, sempre sin medo, nenos e nenas, mozos e vellos, a incendeira que aquí representa esta xuntanza que non ten medo. La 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 la. Bueno, vamos xa a darlles conta do que facer do Patronato da Cultura Galega, porque temos moito que informarlles acerca dos atos que se van a levar a cabo no Patronato, Ana. Bueno, a ver, en primeiro termo vouche comentar que o venres tivemos a actividade conxunta dos obradoiros de literatura e contacontos sobre un conto de Castelao, o retrato, que estivo boísimo. A actividade conxunta dos obradoiros sempre é moi gratificante porque nesta oportunidade tivemos a oportunidade de escoitar o conto dende o punto de vista literario, ou seja, o conto lido tal como Castelao o escribiu, e ademais o mesmo conto pasado á narración oral, que é totalmente diferente. Claro, claro. A narración oral é totalmente distinta porque o narrador oral apropiase do conto dino do outro xeito, verdade? Así que, bueno, esta foi unha actividade que tivemos o pasado venres. E agora que vamos a ter? Agora temos o 28 de setembro, dentro do ciclo de cine Mestre Mateo, o filme Salta. Seguen as inscripcións abertas tamén para o grupo de viaxe a Galicia do Patronato e temos que comentar unha actividade que nos chega dende a delegación da Xunta de Galicia en Montevideo que ten que ver co fútbol, porque é unha actividade para rapaces entre 17 e 22 anos. O Campus Celta, en alianza con Costa Fútbol, propoñen esta actividade baseada na metodoloxía do Real Club Celta de Vigo.
hai certos requisitos para os rapaces entre 17, repetimos, e 22 anos que queran inscribirse. Os requisitos son ser descendentes de galegos hasta terceira xeración, residir en Uruguai, ter nacionalidade española, presentar seu historial futbolístico, ou seja, onde están xogando, onde xogaron nos últimos anos, certificado médico habilitante, calificacións no estudo, ser presentados por unha entidade da colectividade galega ou ser exalumnos da Escola Galicia. Hai 10 becas do 100% do custo que son outorgadas pola Xunta de Galicia. O prazo vence o día 20 de setembro e as inscripcións teñen que facerse de xeito electrónico na delegación da Xunta, Maldonado de Río Negro, ou tamén a través do mail, o seguinte mail, delegación.montevideo@xunta.es. Repetimos entón, para quen este interesado, que é unha actividade para rapaces entre 17 e 22 anos. Bueno, tamén decir que en esta semana, creo que o jueves que vades a estar no patronato, non? Sí, o xoves van a estar no patronato estas dúas rapazas, Adri e Jenny, vidas de Galicia, con a súa pandereta, e que van nos ofrecer agora, veña, queremos que nos poñan outra cantiga máis, para todos os velliños que residen en Montevideo, todos os galeguiños vellos que nacieron en Montevideo, que están vivindo en Montevideo, aí vai, Adri e Jenny. Van xuntar na romaría, levan a ropa de jala, deixan a de cada día. Levan a ropa de jala, deixan a de cada día. Muiñeira Ribeira, no de moda, muiñeira tococha de Malajana. O de moda, muiñeira tococha de Malajana. Moi ben, Pois mira, somente xa para rematar este tramo, diremos que as actividades de Adri e Xeni serán os días luns e martes en Alma Gallega, os mércores Valle Miñor, os xoves no Patronato, venres, sábado e domingo en Morgadanes. E como dixeches, hai pandeireta para nenos, pandeireta intermedio e avanzado, percusión, cantos de taberna, bueno, e tamén o traxe galego. A ver. Sábado 28 é o último día. Sábado 28 é o último día. Ese é o día que se remata toda a actividade delas, así que, bueno, moitísimas Bueno, pois o sabe a grazas. xente de Morgadanes, a xente de Valmiñor, a xente de Alma Galega e a xente do noso patronato a rodear a estas rapazas que tanto interés poñen pola música e polo folclore de Galicia. Que vamos agora, Ana? Música. Escoltar un tema musical. Escribíache unha carta e dentro unha cinta verde. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. Non quero cinta nin carta, quero que veñas a verme. María bonita, color da sireixa, casome contigo, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa, se tu nai me deixa. María bonita, color da sireixa. Color a viña da cara, delgadinha da cintura, mándache moitas memorias, o capitán da falúa. Mándache moitas memorias, o capitán da falúa. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, ven que ti tamén, ven que ti tamén, ven que ti tamén.
que vai a vía do tren. Maruxiña date vento, que os señoritos da vila cos ollos te están comendo. Maruxiña date vento, María bonita, cola la sireixa, casome contigo, se tu nai me deixa, María bonita, cola la sireixa. Aquí neste sitio canto, aquí teño os meus amores, que lles quero tanto. Aquí neste sitio canto. Se queres que vaya a vía do tren, María bonita, vente ti tamén, se queres que vaya a vía do tren, María bonita, corre na sireixa, casome contigo, se tu nai me deixa, María bonita, corre na sireixa. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, hoxe foi todo de pandereta, Ana? Das músicas, pandereteiras aquí en vivo. E seguimos coa pandereta. Bueno, porque como vamos a seguir entonces con das panderetas. Vamos a contar a vostedes a pandeireta galega. Como é ese instrumento musical, Ana? A pandeireta é un instrumento musical membranófono de percusión, construído a partir dunha táboa de piñeiro, nogueira ou outra madeira adecuada, cunha pelica de cabra ou ovella nun dos seus lados e varios pares de ferreñas. A orixe da pandeireta galega xurde no rural, vencellada a fariña e os muiños. Veremos como é a cousa. Os labregos, ademais de traballar a terra, facían peneiros ou tamices que lles servían para separar a fariña do salvado ou para peneirar ou cernir os cereais logo da colleita. Chamaban peneireiros aos que facían os peneiros. Cando chegaba a primavera, ademais de usalos, vendían peneiros de xeito ambulante polas feiras da comarca. O caso é que usaban os peneiros nos muiños, como dixemos, para peneirar o grau ou a fariña. Ás veces tiñan que esperar horas mentres as pedras trituraban o millo, o trigo e o centeo. Mentres agardaban, os veciños adoitaban xuntarse a tocar instrumentos musicais e bailar. Así xurdiu a muiñeira. As pandeiretas teñen unha estrutura e unha forma parecida á do peneiro, coa diferenza de que se lles pon unha pel no lugar dunha malla para cernir e de que posúen as ferreñas para que soe. Por eso,
Os mesmos que facían os peneiros eran os que facían as pandeiretas. En Santiago de Compostela, o fabricante de pandeiretas Manuel Álvarez foi o primeiro artesán galego que se dedicou a fabricar pandeiretas de xeito profesional, claro. El relatou ao seu fillo, que hoxe segue co negocio familiar, que as ferreñas fabricábanse antigamente recortando círculos de metal a partir de latas de conserva ou de caldeiros vellos. Despois, rizábanlle algo ás beiras e dábaselles unha forma lixeiramente cóncava. Atribúese a Manuel Álvarez a creación dun troquel que definiu a forma das ferreñas das pandeiretas actuais. Ao día de hoxe, a fabricación manual dos instrumentos tradicionais está amparada pola marca Artesanía de Galicia. Obradoiros de fama actualmente son o de Carlos Collazo en Redondela, Dionisio Aboal en Mourente, Ramón Vázquez en Cambados, todos eles en Pontevedra, e tamén o de Xaneco Tubío en Outeiro de Rei, Lugo, e o musical JR en Carballo, a Coruña. Así como a gaita está máis ligada ao xénero masculino, a pandeireta é un instrumento tradicionalmente feminino e protagonista principal do chamado serán, unha xuntanza de mozos e mozas para cantar, bailar, que comeza ao caer o día e que ten por obxeto socializar, aínda que tamén se facían labores como fiar ou calcetar. Sei tocar e sei bailar, sei tocar a pandeireta, o que se case comigo leva música completa. Pois vamos ca música completa. Namoreime da naranja, namoreime do limón, namoreime en ti, maniña, da túa conversación, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Si has de salir a bailar, si has de salir, sale luego, que yo no traigo la copla y la ala del sombrero, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la. Ay, le la le la le la, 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 ay, le la le la le la. O amor que ha de ser meu, ha de ter o cu de pau, a barriga de manteiga e as pernas de bacallau, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Ai, le la le la le la, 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 ai, le la le la le la. Miña nai deme unha tunda, cara dunha peneira. Miña nai teña vergonza da xente que ven da feira. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Ai, le la le la le la, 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 ai, le la le la le la. Bueno, amigos, tendo en conta que Uruguai é unha verdadeira canteira de facer xogadores para Europa,
teñen en conta as actividades para rapaces de 17 a 22 anos. O Campus Celta, en alianza con Costa de Fútbol, o Campo Celta, que é unha organización do Celta de Vigo, no? Propón esta actividade baseada na metodoloxía do club, precisamente, por rapaces de 17 a 22 anos, que sean descendentes de galegos ata a terceira xeneración, é dicir, netos tamén, e que residan en Uruguai, ter a nacionalidade española e presentar o historial futbolístico. Este sería importantísimo, dirixirse aí á delegación da Xunta e preguntando por isto. Rapaces de 17 a 22 anos, se crees que tes cualidades de fútbol, pois achégate aí á delegación de Montevideo da Xunta e consulta como é este tema. Agora, Ana, estános preparando un contiño que vamos a ler para terminar a nosa audición. Ana, que contiño vai ser? Pois vou ler algo que se chama A sorte de Perrochaco. A ver, vamos alá. Hai moitos anos, as tarrafas de Malpica marcharon pescar a outros mares de máis lonxe, pois por aquí escaseaba a sardiña. Despois dunhas semanas faenando no mar de Muros e cando viñan de volta para casa, levantouse un gran temporal. Algúns dos barcos decidiron buscar refuxio atracando en algún dos portos polos que pasaban. En cambio, outros seguiron a travesía coa mira de chegar a xiña a casa. Na altura da praia de Seaia, un forte golpe de mar fixo dar quilla arriba a lancha do remolque do Sargo na que ían algúns dos homes. O temporal non deixaba que os da tarrafa lle sacudisen, sendo así que desde o barco viron como desaparecían 3 homes. 2 mariñeiros novos e un máis vello, chamado Perrochaco, eran os náufragos. A sorte quixo que Perrochaco, ao dar volta á lanchiña, quedase entre as táboas deixando un espazo libre de auga que lle permitía seguir respirando. O temporal foi bater con ela as pedras da ribeira á altura da fonte de Nevenllos no monte de San Adrián. Perrochaco, atordado polos golpes do mar, a noite e enxordado polo temporal, non sabía onde se atopaba. Agardou as primeiras luces da alba e botou a andar seguindo unha luz que viu ao lonxe. Mentres tanto, o Sargo entrou no porto, atracou e axiña se correu a voz da traxedia. Non é difícil, pois, en noites de temporal, cando algún barco faltaba do porto, o pobo enteiro velaba a tataren novas, pois as traxedias eran frecuentes demais. Chegou, por fin, Perrochaco á casa na que vira luz, que era a de Luís de Vilar en Seaia. Petou na porta e cando lle abriron, fíxose un silencio total, seguido dun balbordo de berros e apertas. Estaban velando a súa memoria, pois era un dos que daban por desaparecido. Tivo moita sorte. Por esta razón, agora, cando a alguén lle vai moi ben ou ten un golpe de sorte en Malpica, adoita dicirse: ten máis sorte que o Perrochaco. Que bonito. Bueno, amigos, foi todo por hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañán aquí, sempre en Galicia, por CX12 Radio Oriental. Que pasen unha moi feliz e bonita xornada. Hasta o domingo que ven. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.